Nesta cuarta edición, a Feira do Automóbil Híbrido e Eléctrico consolidouse xa como unha cita de referencia en toda Galicia. Comezaba timidamente en 2019 coa colaboración de 7 marcas, chegando na actualidade a un total de 13 casas que exhibirán os últimos modelos do mercado. Con 7 marcas no 2019, pasamos a 9 marcas, pasamos a 13, e agora este ano incluímos 2 marcas máis. Pola parte que me corresponde, queremos dicir xa que temos como consolidado este evento. Para nós é unha gran satisfacción todo o traballo que levamos a cabo tamén cas técnicas da asociación, que este tipo de actividades costa moitísimo tempo e moitísima dedicación, non? A feira desenvolverase na Praza de España dende o venres 16 ao domingo 18, en horario de 10 da mañá a 8 da tarde. Ademais, un escaparate para as marcas do sector da automoción, a cita converterase tamén nun factor de dinamización do comercio da hostalería locais. Vamos a topar dentro do sector híbrido e eléctrico todas aquelas modelos que están ahora mismo no mercado. Das distintas marcas, xuntamos hasta 13 marcas, que todas van a aportar esa novedad, esa diferencia de mercado que estamos tendo, e, sobre todo, a xente conocer ese produto, a xente acercarse a consultar, a haber comerciais en cada stand que lle poden explicar o funcionamiento que teñen esos vehículos, animar a probar, cerrar citas en fechas posteriores para desarrollar esa futura compra. Nós o que queremos é que sea un escaparate para todas as marcas, un escaparate para o comercio de Ribeira, que ese fin de semana coincide con outras actividades, que tratamos de xuntar xente que visite os nosos establecementos asociados, non asociados, que se pasee por Ribeira, disfrute do entorno. O Concello colabora, como xa ven facendo dende a primeira edición, coa organización desta feira, que este ano suma tamén o patrocinio da Consellería de Economía da Xunta de Galicia. Unha feira como esta, que creo que ademais é referente en Galicia, por iso tamén non só a administración local sempre está ao lado da asociación e trata de apoiala en todos aqueles eventos que cree que poden ser un reclamo e un referente en Ribeira, sino tamén administracións como a Xunta de Galicia. Sabemos que do vicepresidente primeiro sempre foi de interese esta feira porque nos acompañou en varias ocasións e, dende logo, para nós tamén é unha alegría que a Xunta de Galicia se implique con un evento que, como digo, creemos que para Ribeira pode ter gran repercusión.